Si, desde Ponteareas en Común estamos a favor deste rogo. Agradecemos a loita que leva feito a cidadanía de Ribadetea, a veciñanza durante todos estes anos, que colocou este servizo básico, porque é un servizo básico que debía de ter fai moitos anos. Pero hai que facer unha reflexión. Por este goberno pasastes todas as forzas e non fostes capaces de cumplir con isto. Non quero volver a decir aquilo de que se farán as cousas cando Ponteareas en Común este ano goberno, pero curiosamente vai ter que ser así. A alcaldesa Nava Castro dixo que en campaña electoral que en 24 meses quedan 22, todas as parroquias do noso municipio van a ter saneamento. Dúas cousas: ou está mentindo ou ignora a realidade do noso concello. Quedan 22 meses, señora Castro. Si vostede chega lá, ten 22 meses para aplicar o saneamento, non só en Ribadetea, sino en todas as parroquias. Desde Ponteareas en Común reclamamos a posta en marcha dun plan director de saneamento realista coas diferentes realidades do concello. Temos que abordar a depuración de aguas residuais dos pequenos núcleos ou barrios das parroquias que non dan a conca do Tea. Antes se falou do proxecto de depuración natural da parroquia de Celeiros. Nós xa preveíamos no noso programa electoral modelos que sirvan por iso. Con todo isto, xa remato, apoiar e agradecer este rogo, porque é un servizo básico que a cidadanía de Ribadetea ten que ter.